Bueno, si se siguen demostrando coherencia, podería hasta entenderlo. Entendo perfectamente que non se queran sentar con Pedro Sánchez. Está claro que Pedro Sánchez o que está buscando é unha especie de lavado de cara, non reta unha moción de censura, demostración de que neste momento lle conviría que non fora para adiante para autorratificarse, non se atreve a plantar unha cuestión de confianza e optou por este sistema. Se o BNG non quere blanquealo, moi ben, pode empezar por non ir á reunión, pero despois non pode apoialo no seu día a día, nin probablemente, é o que estarían dicindo, pode apoialo en moitos gobernos que están en coalición. Pero o primeiro é fundamental é no propio goberno central. Agora mesmo é un dos seus apoios, por lo tanto, agardo esa coherencia e que rache de xeito definitivo ata que haxe unhas eleccións co goberno central. Se quere ser coherente, se simplemente un paripé e evitar unha foto, pois entón demostrará que unha cousa é o que se di, outra cousa é o que se fai.